segunda tempada do inferno austeritario e mediático de Feijóo, pois vivimos as consecuencias das políticas desastrosas en materia da salvagarda dos pilares culturais de Galicia, desde os orzamentos con constantes recortes pronunciados e despois unha conxelación que nos deixa os membros aputados, privatizacións irresponsables como parque arqueolóxicos, desleixo do patrimonio histórico, cultural e natural que se viu reforzado coa aprobación da Lei de Patrimonio Cultural que reforzará ainda máis a pendente en que estamos mergullados. E a isto súmase, pois, lóxicamente, unha política que fixo do dereito de acceso á cultura un imposible. E así, por exemplo, se comparamos os datos, é que só con mirar os números de Europa, pois, lóxicamente, palidecen o 21% do IBE que temos nós para entradas, espectáculos de artes escénicas, música, cine, que é fundamental, porque alimentase todo o polo creativo desde a producción hasta a recepción. En Francia, o 5,5%, en Alemanha, un 7%, en Luxemburgo, un 3%, en Holanda, un 6%, en Finlandia, un 9%, en Grecia, un 9%, Irlanda, un 9%, Portugal un 13%. É dicir, unhas medidas, lóxicamente, que se afastan, unhas contías que se afastan do 21% que estamos aquí. As consecuencias, desde todos os informes que se fixeron públicos, foron evidentes. No primeiro ano, un descenso do 30% de espectadores, e un 22% menos de recadación, e o número de concertos tamén se reduciran nun 22%, e peche de salas, polo tanto, perda de emprego en materia de todo o que abastece a cultura. Houve iniciativas diversas. Vostedes seguiron adiante co canon por préstamo de libros de texto, de libros en bibliotecas. E así, todas as consecuencias estas fan que o gasto por fogar en materia cultural en Galicia se reduciu case un 30%. Case un 30%. Por lo tanto, iso está tendo graves consecuencias. E isto ven a coincidir, curiosamente, cos datos que coñecíamos hoxe a través do estudo dunha fundación de tendencia conservadora, a FEDEA, que di que este tipo de impostos como IBE apenas corrixen un 2,82% a desigualdade da renda, pois os fogares máis empobrecidos neste país soportan case a mesma carga fiscal que os enriquecidos, que os ricos. E as explicacións veñan a través das cotizacións sociais e o IBE. Por lo tanto, lóxicamente, o IBE é rompe o principio de igualdade, é un imposto regresivo, é un imposto insolidario, penaliza as rendas menos favorecidas e, polo tanto, únese a esa política de crise estafa que vostedes nos levan mergullados durante todos estes longos anos de goberno de Feijóo, nas dúas tempadas no inferno. Nos agardamos poder emerxer pouco a pouco deste inferno e destas conxelacións, porque, e por iso, lóxicamente, apoiamos a iniciativa que trae o PSDG, porque, ademais, o que faríamos sería facilitar e cumplir cun mandato constitucional e estatutario, que é o de facilitar a participación da cidadanía na vida cultural. Coas súas políticas, vostedes incumpren mesmo esas cartas que vostedes din defender, eses principios que vostedes din defender. Por exemplo, van vostedes en contra dunha convención asinada, a Convención pola Diversidade da UNESCO de 2005. En fin, o objetivo, lóxicamente, desta medida era recadatorio, inda que hai malas linguas ou malos pensamentos que din que vostedes o fixeron para castigar a un sector, o sector da cultura, que fora eminentemente desobediente contra o Partido Popular, contra a dereita que vostedes representan. E que por iso vostedes fixeron e someteron un castigo económico tremendamente lesivo, non só para o sector, senón para a cidadanía. Eu penso que son malas linguas, malos rumores, porque vostedes non teñen ese pensamento. Vostedes son simplemente tecnócratas e o que queren, lóxicamente, liberalizar absolutamente todo, incluído o dereito de acceso á cultura. E por iso aplican vostedes unhas porcentaxes que o que fan é lesionar gravemente os dereitos da cidadanía, como é o dereito de acceder á cultura e de gozar da mesma. Por iso nos apoiamos a iniciativa do PSDG, que sabemos que vai caer en saco roto, porque o señor Bamonde, seguramente o señor Bamonde virá a dicirnos que está todo ben feito en materia cultural en Galicia durante estes 4 anos nefastos. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Ron.